Ben, boa tarde e grazas por convidarme a este acto. Eu me sacades un pouco fora da miña zona de confort, porque eu investigo moito na época da Segunda República, incluso antes, menos o que foi o propio franquismo, quitáis un pouco a represión franquista nos primeiros anos despois do golpe militar. Pero, bueno, creo que sempre cumpre lembrar o que foi o réxime franquista, non? Un réxime que o propio Fraga decía que non era tan totalitario, quanto xa fora un réxime asesino que aquí na Galiza foi chegar ao asesinato de perto de 5.000 persoas en unhas investigacións do proxecto Nomes e Voces da Universidade. O sea, foi, claro, cando ti xa matas a 5.000 persoas xa non necesitas ser moi totalitario, porque xa mataches eses 5.000, asustaches a todas as súas familias, fixeches emigrar a milleiros de persoas, os outros metiches na cadea. Entón, claro, xa o réxime xa non é tan totalitario cando chega Fraga. Fraga é un home que nace no ano 1922, ten 19 anos, 17 anos cando remata a guerra, xa é un rapaz novo, e ele, digamos, despunta intelectualmente como estudante de Dereito, e os primeiros cargos son relacionados co mundo da universidade, dentro da área de cultura, pero xa, digamos, empeza cada vez máis tamén, un pouco por ese prestixio intelectual que tiña, a coller cargos dentro do propio réxime. E aí onde chega no ano 1962 ao ano 1969, no que é ministro portavoz e ministro de Información e Turismo. Eu creo que tamén iso é importante lembrarlo, non? Como el chega tamén nunha época que se está producindo cambios no réxime, pero que el representa, digamos, a parte, digamos, o aperturista. Pero aperturista non quere decir no sentido de convertirse a democracia, senón é o de darlle un barniz menos totalitario ao réxime para permitir a súa continuidade. E esa é a clave, digamos, da época de Fraga no Ministerio de Información e Turismo, que mediante unha serie de leis que en parte son cosméticas e mediante tamén unha propaganda exterior relacionada co tema do turismo e todos estes asuntos, pois o que fai, digamos, é un pouco intentar limpar a imaxe do réxime franquista cara ao exterior, nun momento en que siga habendo unha represión fortísima. É a época tamén na que, por exemplo, a condena a morte a Julián Grimau, que me parece que no ano 62, que curiosamente, ademais, é condenado por feitos que tiveron lugar durante os anos da Guerra Civil en Barcelona. O cal, eu creo que se unha persoa, por feitos que cometeu ou que puido cometer eventualmente entre 1936 e 1939 en Barcelona, é condenado a morte e executado no ano 62, estades vendo que ese é un réxime, eu creo que é moi totalitario. Está condenado a morte executando unha persoa non pola súa actividade política clandestina que tiña naquele momento dentro ademais da dirigencia do Partido Comunista, pero eles aducen, digamos, a súa actividade durante a Guerra Civil para condenar a morte. É porque tamén hai unha forte contestación a nivel internacional contra esa limpeza de cara do réxime, pois tamén dentro da posición antifranquista desde fora hai unha resposta. Por exemplo, no ámbito anarquista aparece un grupo denominado Defensa Interior que coloca en Madrid dúas bombas, unha no Ministerio de Gobernación, que é o sede da Comunidade de Madrid, e outra me parece que na Delegación Nacional de Sindicatos. E a raíz desas bombas son detidos e executados tamén de forma sumaria Delgado e Granados, Francisco Delgado e Granado, que ademais son executados pois, menos dun mes despois de que foran cometidos eses atentados, que despois foron reivindicados xa naquela altura por outras persoas dentro do mesmo grupo, digamos, de acción anarquista que estaba funcionando naquela altura. Entón, vos veredes, se non é réxime totalitario, un réxime que en menos dun mes detén a dúas persoas, exulga sumariamente, pasa por o Consello de Ministros onde está Manuel Fraga e son executadas. Creo que sí que era bastante totalitario. Pero contra iso, eles están agregando esas campañas. Os 25 anos de paz, o tema do turismo, tamén, cando é a bomba de Palomares, Fraga tamén é o que está dando esa imaxe exterior, de normalidade,
digamos, e el quere, digamos, ofrecer esa cara un pouco distinta, pero para dentro seguía sendo o mesmo de sempre. Cando empeza a funcionar o TOP, o Tribunal de Orden Público, hai pouco un investigador de Santiago, Francisco Xavier Redondo Aval, ten publicado sobre as víctimas galegas do TOP. Eu creo que un libro bastante ilustrativo do que foi esa oposición que estaba comenzando a mudar. Estaba rematando a oposición ao franquismo que viña dos partidos e sindicatos clásicos e estaba aparecendo outra posición política e sindical diferente. Un partido comunista que xa optaba pola política de reconciliación e que se convertía en forza dominante, pero tamén unha oposición cristiana, unha oposición galeguista forte. Estaba aparecendo outra forma de facer oposición. E tamén o ano 62, por exemplo, o ano das folgas de Asturias. E aquí na Galicia tamén houve momentos de solidaridade cos folguistas asturianos. Por exemplo, en Vigo, a través do Frente Democrático Juvenil, que era unha agrupación onde formaba xente moza e algún antigo militante da época da preguerra, que organizan pegadas ou carteladas apoiando aos mineiros asturianos. O sea que, bueno, aí había tamén unha resposta. A época tamén, xa un pouco posteriormente, das revoltas estudiantís, os momentos que hai na Universidade de Santiago, e nesa altura, digamos, o réxime seguía comportándose como que era, como un réxime totalitario, fascista, que seguía detendo a xente por ideas políticas e, como vimos nestes casos, por exemplo, tamén executando a persoas. E nese sentido, eu creo que tamén cumple a veces lembrar que a palabra terrorismo, originalmente, o que significou goberno polo terror, é unha palabra que ten orixe na Revolución Francesa. E eu creo que, nese sentido, o franquismo foi un réxime terrorista que se impuxo polo terror, que se mantivo polo terror e que durante moito tempo conseguiu sobrevivir grazas a ese terror que foi sementando na xente. Fraga, posteriormente, por liortas internas dentro do propio réxime, pois deixou de ser ministro, pero volveu a ser ministro do Interior nunha época tamén clave, anos 75-76. E nesa altura, pois tamén hai actuacións, eu creo que bastante criticables, como é os sucesos de Victoria, con 5 persoas mortas, digamos, a xente que estaba concentrada nunha igrexa. Tamén parece ser que hai unha participación, unha especie de trama negra tamén dentro da provocación dos sucesos de Montejurra, dentro dun sector carlista máis fascista ou filofascista, con apoio de fascistas que viñan de fora contra un sector máis cercano a posicións democráticas, que acaba tamén con varios mortos. Entón, aí é outra época na que Fraga volve tamén a demostrar que ele era un home do réxime, que, digamos, estaba perfectamente, eu creo que, situado dentro do réxime e alineado coa posición do réxime. Ele, digamos, era demócrata, pero seguramente por, digamos, sobrevenido, porque lle conviña. Porque, digamos, cando se ve que o réxime franquista acaba, non porque se acabe con él, porque haxa demócratas dentro do propio réxime, como, digamos, día propaganda que podría ser Fraga, o réxime non acaba porque haxa unha posición democrática dentro do propio réxime, sino porque morre Franco e, digamos, internacionalmente é algo insostible. Entón, aí é cando se fai esa reconversión. Ese sector aperturista, pois xa se reconvirte e un pouco Fraga se convirte na cabeza visible dun proxecto de centro-dereita ou dereita clara, digamos, de un pouco no cambio de réxime. En todo caso, creo que o reseñable da figura de Fraga é esa, a de que sempre foi un home do réxime, propoñendo cambios para permitir que o réxime continuara sobrevivindo, e seguramente se tivera oportunidade de que despois de morto Franco o réxime tivera sobrevivido seguindo sendo o que era sin mudar a democracia, tamén hubiera apoiado esa solución. O que pasa que, digamos, quizás por un pouco de visión estratégica, pois ao final foi por outro camino. En todo caso, tamén eu creo que tamén cumpre lembrar que o franquismo foi un réxime totalitario que sempre insistiu en, digamos, en marcar o territorio e ainda hoxe hai moitas marcas do que foi o franquismo a través de placas, nomes de rúas. Foi algo que foi sistemático.
De feito, que houbera estatuas, que houbera monumentos aos caídos, é algo como que eu creo que non houve noutra época histórica unha política, digamos, de memoria marcante, digamos, neste, digamos, carácter totalitario como tivo o franquismo, non? Até o punto que desvirtuou completamente as nosas cidades e vilas, poñéndose a todas os mesmos nomes, repetindo rúas ou mudando nomes como a Praza do Obradoiro, por exemplo, poñéndole nomes fascistas. E dentro dese, digamos, desa política estaba tamén a de nomeamento, a dos títulos nobiliarios, e todo ese tipo de política tamén de premio e de, digamos, ensalzamento da xente que lle fora fiel ao régimen. E aí onde Fraga se converte en fillo predilecto da cidade da Coruña, como tamén, por exemplo, é fillo predilecto da provincia da Coruña Florentino González Vallés, comandante da Garda Civil, primeiro delegado do orden público e un dos maiores criminais da nosa historia. Entón, eu creo que un pouco de toda a memoria democrática sempre é reivindicable o feito de que tentemos acabar xa dunha vez con iso, non? Porque, bueno, xa pasaron moitos anos e algo que se tiña que ter feito no seu momento, que non se fixo, pois o normal é que xa se vai facendo dunha vez e que dé o calexeiro, digamos, os honores das cidades e limpo de todos eses nomes que avergonzan, non? Despois da Segunda Guerra Mundial se fixo unha desnazificación e aquí nunca se fixo unha política de desfranquizamento, diríamos. Non houve esa política. Ni siquiera a raíz da lei da memoria histórica se conseguiu que eso se fora algo completamente normal, sino que continúa avanzando mesmo en cidades como Madrid pois con unha lentitude tremenda. Entón eu creo que eso ten que ser unha reivindicación constante a de que vayamos cara adiante nesa limpeza das nosas rúas, dos nosos cadros de honores e un pouco de toda a nosa memoria colectiva. Bueno, chamoume esta mañán María José dicíndome que non aparecía convocatoria este acto nos medios de comunicación. Esta tarde estou mirando a ver as posibles razóns, non? E atopei unha moi importante, que este acto ten moitísima máis importancia que outros que se anuncian. Por exemplo, vi que está debidamente anunciado hoxe unha charla sobre la vida de las hormigas y las cigarras. Moi interesante, sí. E isto anunciase moi destacadamente, la vida de las hormigas y las cigarras. Claro, inmediatamente a conclusión que nos saca, hai temas tabús dos que non se pode ni tratar a monarquía, o rei, e fragar e tocarlo, claro, eso es unha cosa. Digo para que veamos un pouco as dificultades que hai para non propagar, sino simplemente anunciar un acto como este. Bueno, o primeiro que hai que decir é que estamos a falar do camarada Fraga, non de Don Manuel, e isto é importante, porque ás veces cando se entra no debate de por que Fraga despois de 50 anos ainda o temos como fillo adoptivo, alguna xente dice, non, es que despois foi presidente da Xunta e pai da Constitución, es que nós non falamos deso, nós estamos a falar do camarada Fraga. O camarada Fraga, sabedes que era falangista desde moi novo, e era o delegado nacional das asociacións de Falange Española, de las Cons e del Movimento Nacional. E cando o cesa o ministro do Movimento Nacional, en un decreto firmado por Franco, en ese decreto aparece que se cesa ao camarada Fraga e se agradece os servicios prestados. Claro, o camarada Fraga era fascista e entre os fascistas tiñan ese tratamento tamén de camarada. Era un fascista reconocido así no boletín oficial do Estado. Non vou entrar en aspectos históricos que xa falou Eliseo Dabondo. Vou recoller unha entrevista que sae onte, me parece que sae en Sermos Galicia, unha entrevista de Xosé Mesuto, director de Sermos Galicia, a Manuel Rivas, con motivo do libro que acaba de publicar.
Di Manolo Rivas en esta entrevista, conta una correspondencia que mantivo Karl Marx con su editor. Y decía Manolo Rivas, explicaba que una carta que enviaba Marx a su editor comentaba a situación que había en Alemania de loita polas libertades sobre 1840 e decía daquela Marx que era unha mágoa que os alemáns pues, non tivesen vergoña ante esta situación, este estado das cousas, non? E utilizaba moito Manolo Rivas esta palabra, vergoña, non? E o amigo de Marx, o editor respostaba a Marx, pero vostede cree que coa vergoña se pode facer unha revolución? E Marx retrucaba, a verdade é que sentirose vergoña esa é unha revolución. Esta é a mensaxe un pouco que quero transmitir. Ose, se realmente a inmensa maioría da poboación sentise vergoña por ter a Fraga como fillo adoptivo, ou se non teríamos a Fraga como fillo adoptivo. Isto sería revolucionario. Por lo tanto, ese é un dos objetivos que temos hoxe por diante, conseguir que a xente tome consciencia e teña vergoña desta situación. O tema da celebración dos 50 anos de Fraga como fillo adoptivo non é ninguna cosa de menor importancia. Eu penso que é un auténtico acontecemento político e, por tanto, falar deste tema, emprender iniciativas sobre este tema é unha batalla política importantísima. Non pensemos que isto é unha cosa sin importancia, que é unha cosa de aniversario e sin máis. A mí o que me interesa é descifrar un pouco por que chegamos a esta situación, non? Que teñamos a Fraga como fillo adoptivo durante 50 anos, non? E claro, hai que retroceder a 1977, 75, 74, hai que retroceder aos anos posteriores ás primeiras eleccións, hai que falar da transición. E claro, a transición dentro de estes pactos non firmados por escrito, pero sí supostos entre as principais forzas políticas, entraba que había que esquecer absolutamente o tema das víctimas do franquismo e había que esquecer totalmente a represión franquista, porque era unha nova época e, por lo tanto, esa era a base da transición. E iso mantivos así. Tanto é así que cando Zapatero dá o paso de publicar a Lei de Memoria Histórica, Fraga saliu inmediatamente dicindo este home o que fixo foi traicionar, romper o pacto do olvido, dixo Fraga. Efectivamente, ese era o pacto. O pacto era esquecerse de todo o que pasou aquí. Depois vimos que esta Lei de Memoria Histórica non tivo repercusións tan positivas que algúns esperábamos, pero ese foi un pouco o aspecto fundamental, esquecemento da represión e das víctimas da represión franquista. Eu penso que o objetivo agora sería promover toda unha campaña de concienciación e de explicación, porque non se pode entender absolutamente nada da situación política actual sin falar de Fraga. E isto é unha cosa que a mí preocupa profundamente, porque como sigamos esta situación de falta de información, vai chegar un momento que a xente de 15, 16, 18, 20 anos, os institutos, cando escoiten falar de Franco ou de Fraga, pues poden preguntar a ver si é do Madrid ou do Barcelona. Hai un descoñecemento absoluto da nosa historia e destes antecedentes da ditadura. Como decía, a transición foi unha máquina de esquecemento e que tivo a máxima expresión, a meu entender, en un acto que se celebrou no século XXI, no século XXI de Madrid, o 27 de octubre de 1977. Acaban de celebrarse as eleccións xerais, as primeiras, e había que dar a impresión de normalización e destes esquecementos. Aquí non pasou nada. Ahora todos temos que mirar para adiante e aquí non pasou nada. E iso estaba simbolizado na presentación de unha conferencia de Santiago Carrillo por parte de Manuel Fraga no Club Século XXI de Madrid. Eu penso que ese acto representaba un pouco ese esquecemento e decir aquí non pasou nada. Incomprensible que se poda presentar a un ministro da ditadura por parte do secretario xeral do Partido Comunista de España. Eu penso que
ahora mismo hai un interese tremendo por parte de todos os medios de comunicación e estiveron bombardeándonos, subliñando as víctimas do terrorismo con datos, páxinas e páxinas, 853 persoas asesinadas por ETA, delas 68 galegas, 79 secuestros, 6.309 feridos, un día e outro. Que non va a estar realmente lembrando que efectivamente unos asesinatos insustos e injustificables por parte de ETA sobre estas persoas, moitos deles asesinados de unha forma totalmente impensable en unha democracia. Bueno, pois é hora agora mismo de lembrar tamén as víctimas do terrorismo de Estado. As víctimas do terrorismo de Estado. Falase das víctimas do terrorismo, hai que encadir ao final víctimas do terrorismo de Estado. Claro, cando nos poñen 850 víctimas do terrorismo de ETA, que son crímenes denunciables, pois claro, non podemos esquecer que aquí en Galicia, por exemplo, hubo máis de 7.000 persoas asesinadas. Agora acabo de ler alguna información tamén sobre a situación desa represión en Andalucía, máis de 50.000 persoas asesinadas en Andalucía, estamos falando despois polo régimen franquista. Non podemos esquecer tamén as persoas que tiveron que ir ao exilio, as persoas que foron represaliadas a nivel de interno, de pérdida de traballo, etc. Bueno, pois é o momento de que todas as víctimas da represión franquista, algúns das persoas represaliadas, pois estamos hoxe aquí en esta mesa redonda, pois fagamos valer tamén ese carácter de víctimas da represión do terrorismo de Franco. Lembrar tamén sobre a cuestión de Fraga, que hai 9 anos iniciamos unha campaña desde a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica con un manifesto e diversos pronunciamentos. O manifesto titulábase Os tempos son chegados. Algunas das persoas que estás aquí seríades seguramente asinantes dese manifesto. E saía ese manifesto despois de iniciarse ou estaba previsto os traballos da chamada Comisión de Expertos. Sabedes que a Comisión de Expertos foi unha comisión que se crea en 2009 para iniciar precisamente a retirada da simboloxía franquista. Daquela, pois en esa comisión que estábamos 6 persoas, inmediatamente apareceron dos posicións. Unha posición dicindo que o debate sobre a retirada da simboloxía franquista, que era lembrar as víctimas tamén da represión, debía ser un tema tratado a nivel institucional. Isto é unha cosa do Concello da Coruña, hai aquí uns expertos, onde estaba eu tamén, de expertos, e xa está, non había que pasarse de aí. E cando un se pasaba, eu, por exemplo, dixe públicamente que, bueno, que dentro desas cosas que había que quitar relacionadas con la simboloxía franquista estaban todos os ministros de Franco sin excepción. E esos ministros de Franco sin excepción estaba tamén Fraga e Leraro Roperrador. Inmediatamente outros compañeros e compañeras que estaban nesa comisión de expertos salieron públicamente dicindo que non, que ese era un tema que debía tratarse a nivel interno e que, ademais, algúns deles, Juan José Sánchez Arévalo, que era daquela vicepresidente do Ateneo Republicano, dixo que Fraga non tenía que entrar en eso, porque era realmente un experto, era un técnico, pasaba por ali pero como técnico, e que non se podía tocar a figura de Fraga. Entón, esa era un pouco a situación que había a nivel interno dentro da propia comisión de expertos. Ás veces caemos no que eu defino a nivel da medicina como unha institucionalite aguda, que consiste no seguinte: consiste en pensar que para cambiar as cousas, con estar nas institucións, traballar nas institucións xa chega. E entón hai que centrarse nas institucións. Pois que hai unha comisión de expertos, pois xa está, é unha comisión institucional e a esperar. Eu non sou desa opinión, penso que os avances tanto a nivel de legislación como a outros niveis danse cando a sociedade tomou conciencia, mobilizouse de cara a conseguir estes objetivos e va por diante do que despois va plasmándose en leis. Por lo tanto, penso que neste caso de Fraga, si non somos capaces, si non somos quen de crear un momento social
de que teña conciencia a xente, en primeiro lugar, información de que moita xente non sabe que Fraga é filla adoptiva da Coruña desde 50 anos, non esperemos moito das institucións. As institucións fan o que poden, sabemos que aí hai compañeros e compañeiras dentro das institucións que fan o que poden, pero deben ter o alento e o apoio desde fora da cidade, da rúa, apoiando todos os cambios que se sean necesarios. Por lo tanto, o traballo institucional é necesario, pero non chega. Que facer agora mismo ante esta situación? Eu penso que debemos crear, por lo menos, algunas iniciativas, tomar iniciativas de cara que a xente teña información desta conmemoración. Temos ainda varios meses por diante, que a xente saiba de que temos a Fraga desde hai 50 anos, 24 de decembro de 1978 como fillo adoptivo. En segundo lugar, buscar tamén o apoio de distintas entidades, persoas relacionadas ca cultura, persoas represaliadas, para que manifesten públicamente, o mismo que hai 9 anos, en este manifesto titulado Os tempos son chegados, donde se pronunciaban claramente muitísimas entidades e persoas por la supresión deste título de fillo adoptivo a Fraga como ministro da dictadura franquista. Despois, penso que tamén deberíamos aproveitar esta situación para poñer en cuestión aqueles aspectos da transición que realmente fueron unha traición ás víctimas da represión franquista. A transición tivo aspectos positivos, como foi que moitos podíamos volver a traballo, que estaban represaliados, outra xente pudo sair da cadea, pero o que non se pode aceptar hoxe da transición é ese esquecemento do que foi a dictadura e a represión franquista. E por último, penso que deberíamos tamén facer chegar ao goberno municipal todas estas inquedanzas, estas opinións, para que se teñan en conta a nivel das distintas comisións que se podan crear para a supresión da simboloxía franquista. Hai que ter en conta tamén que algunhas das persoas que podan formar hoxe parte de futuras comisións para a eliminación da simboloxía franquista xa estiveron anteriormente en esa comisión de expertos hai 9 anos, e daquela, cando se presentou un voto particular que presentei eu para quitar a Fraga o título de fillo adoptivo, para quitar a Calvo Sotelo as distincións que ten hoxe na Coruña, pois a súa voz non se dixo escoitar. Por lo tanto, non hai que fiar todo a estas comisións institucionais, porque debe haber un apoio por detrás. Sabedes que, por exemplo, Calvo Sotelo neste momento ten 8 distincións na Coruña. 8. Ten unha avenida, unha rúa, un peirao, un instituto, é fillo adoptivo, fillo predilecto, e está no salón da alcaldía, que hai, ao lado da alcaldía hai un salón onde se celebran un pouco a recepción e firman os documentos importantes, e están ali os retratos de 4 golpistas aínda presidindo ese salón importante. Por lo tanto, eu penso que hai un traballo importantísimo aínda a facer a nivel do Concello da Coruña. Eu teño detectados nestes momentos 40 símbolos franquistas que aínda quedan por eliminar, e por lo tanto queda aínda un traballo moi importante, e hai que espabilarse, porque a veces cando uno espabila pensa que aínda hai tempo, e que nos pase como no goberno do PSOE e do Bloque, que acabou o mandato e non retiraron ni siquiera os 52 símbolos franquistas que estaban aprobados por o propio pleno municipal. Por lo tanto, eu penso que queda un ano para acabar este mandato, e hai que presionar para que se acabe definitivamente con 40 símbolos franquistas que aínda quedan por eliminar. Rematose dicindo que debemos facer deste tema un aspecto de rebeldía e tamén de coñecimento a nivel da mocedade. Eu penso que este acto debe repetirse en moitos sitios, nos barrios, nos propios centros de ensino, para que a xente coñezca un pouco que temos a Fraga como fillo adoptivo desde hai 50 anos, e para que coñezan realmente que Fraga realmente foi un fascista durante moitísimos anos, e que ao que nos venden de pai da Constitución e de promotor da lei de liberdade de prensa, galeguista, etc., pois é unha milonga que non ten ninguna justificación ni interese para esta mocedade. E máis nada. Bueno, nada. En primeiro lugar, moitas gracias por convidarme a esta mesa. A verdade é que casi é a primeira vez que venho a falar deste asunto. Bueno, tive a ocasión de facer unha peza documental sobre Isaac Díaz Pardo, que era un documental, en realidad, onde se lle facían a Isaac unha serie de preguntas en temas de actualidade para ver que pensaba él.
e un dos temas da actualidade era o franquismo, posiblemente a guerra civil, o franquismo e tal, non? E claro, falando do franquismo, Isaac dicía nese documental, claro, que a sombra do franquismo é moi alongada, ainda hoxe está aquí a sombra do franquismo, non? E logo engadía, claro, porque claro, se ti pasas 40 anos en Inglaterra, acabas falando inglés. Eso é o que pasa aquí tamén neste país. É dicir, que 40 anos de dictadura marcan o futuro dun país, ou dun povo. Hai moita xente que aínda perdura nesa idea de orden e de religiosa que tiña o franquismo, orden entendido como represión. De feito, Fraga no ano 2007 facía unha declaración dicindo que, bueno, gracias ao franquismo España era un país de orden. O sea que él mantiña todavía esa ideoloxía sempre, permanentemente. Claro, a pregunta que che fago a ti, que me dixo sé, porque ti fuches concelleira, por que todavía é figura da cidade? Claro, é o problema. Por que un goberno progresista non é capaz de zanjar ese asunto fácil? Creo que Manolo explicaba moi ben, pero bueno, podemos deixar o debate se queredes falar logo, pero quero decir as dificultades que existen dentro para mover determinados marcos e por iso é fundamental ese apoio social, senón non vai a ser posible eses cambios. Porque, bueno, vemos a ver, Manolo, as dificultades hasta a primeira actividade que fai a Comisión da Recuperación da Memoria Histórica así na rúa de poñendo o que foi no Portiño, que parecía un asunto que queda tan atrás, que dificultade hai para decir que unhas persoas foron aquí asesinadas, pois as dificultades daquela peza de Pepe Galán e tal. Entón, bueno, creo que o explicou moi ben Manolo seguramente, pero cando estaba dicindo pensaba eu, non, esa cuestión, non, que son as institucións, os lentas que dan e tal, pero tamén cando máis apoio social haxa máis fácil esas cuestións. Está claro que é fundamental. De todos os xeitos, aquel goberno fixo para min o de sacar a estatua de Millán Astray, que quizás tamén simbólicamente é aínda, bueno, ou polo menos eu vivín como máis importante aínda se cabe que estamos a falar de Fraga, non? Bueno, decía Manolo que era fundamental poñer o foco mediático, non? De feito, hai asuntos que están mediáticamente en unha zona oscura, non? Por exemplo, agora están, por exemplo, as persoas refugiadas, a xente que pide asilo e tal, ese é un asunto que está na zona oscura, non? Por eso, o día 14, pois inauguramos a Campa, que é un evento que traballa precisamente para poñer o foco, porque pretende ter moita actividade e ser mediáticamente importante para poñer o foco nese asunto e que se fale de novo deso. Eu creo que co asunto das vítimas do franquismo hai unha certa sensación como de estar a defensiva, non? Incluso a veces eu noto a sensación de un certo complexo, de falar outra vez ese tema, o sea, chegan a consolidar a idea de que é un tema que é un asunto que hai que pasar de, non? Esa idea que se foi metida en vena a través de todos os medios de comunicación durante toda a transición, pois, efectivamente, cando insiste, cala. Xa decía Goebbels, o jefe de propaganda nazi, decía que unha mentira repetida 1000 veces acaba convertíndose nunha verdade, non? Pois aquí pasa un pouco eso mesmo. E ao mellor, unha das iniciativas que había que tomar era poñer ese foco, pero parece que hai que montar algo que teña interés internacional, é dicir, que teña repercusión internacional e que se fale de algo que é inaudito, é dicir, que a día de hoxe en España non se teña resolto ese asunto, porque, coño, non se pide que consideren a ninguén, se pide que a xente poda recuperar os corpos dos seus familiares, o sea, é un dereito humano elemental, é dicir, e non se fai porque non somos quen de poñer un foco mediático poderoso sobre este asunto e sair do complexo e poñerse diante das institucións, como decía Manolo, para ser os bois que empurran a institución para que faga eso.
bueno, ao mellor agora hai unha nova oportunidade, é dicir, agora temos unha nova oportunidade mellor de que a izquierda joda outra vez, ou de que faga algo, non? Entón, eu creo que era un momento que non está mal para aproveitar, aproveitar tamén o tempo que teñamos en Coruña un goberno progresista para tamén forzar eso, pero para forzar eso hai que ir sin complexo e poñer o foco mediático, ao mellor hai que invitar aos historiadores galegos, por suposto, pero tamén invitar a personalidades internacionais que veñen aquí, que falen e que fagan un pouco de altavoz fora de que aquí hai un problema que hai que resolver, que é doado de resolver, que non se quere resolver porque hai un impacto político que sigue funcionando e que está silenciando esa cuestión. Bueno, non era desto porque me empezas a falar aquí. No, pero... Era para contar. Intercambiando. Pero bueno, casi a cuestión da represión, porque eu militaba na mesma organización que Celsa, era antes que a min, e bueno, vivimos cousas, a verdade que xuntos, moi intensas, e ao mellor o conta ela, e se acaso eu, para non estenderme máis... No, bueno, eu, claro, cando viña pa aquí viña pensando, como me tiñe nestes líos? Claro, eu era un rapaz de 16 anos que me dedicaba a facer excursións e de acampada por aí, non? No grupo que eu estaba había un tipo que non decía que estaba comprometido con nada, pero seguramente estaba, que era Fernando Solla. Entón, Fernando Solla era como o noso jefe de ese grupo, non, digamos. Claro, a veces había, no local que tiñamos, había conferencias de, un tipo que viña de Nicaragua, de voluntario non sei que, outro que viña de tal, e nos contaban cousas. E claro, pouco a pouco, ibas como collendo, pensando do xeito, non? Distinto. E logo, claro, íbamos a acampar a un sitio en Sésamo que era a casa do párroco de Sésamo, que era Moncho Valcárcel. E claro, ali tamén, había ese ambientillo, non? E pouco a pouco, pois, bueno, aquel grupo, pois, empezabas a facerche preguntas, non? Pois un par de anos máis tarde, eu por casualidade, non sei, pero a verdade que non recordo como, eu entrei en contacto con un grupo de xente, de rapazas fundamentalmente, a mellor por eso entrei en contacto, non sei, pero que era do Exército Comunista, inmediatamente a mí me interesou ese asunto, non? Bueno, había outros compañeiros, estaba Celsa, estaba Juana, estaba Pedro Morlán, Luciano Gómez, o sea, xente da cidade que ainda están funcionando aquí, non? Afortunadamente. E, bueno, empecé a militar na clandestinidade, naquela época da clandestinidade, pois realmente coñecías a 4 persoas, porque funcionábamos con célula, unha célula, como sabedes, unha célula eran 4 persoas e non podías coñecer a ninguén máis, e de feito non sabíamos nos nomes dos camaradas ou das camaradas que formaban parte desa célula. Non me sabe nada. Exacto. Bueno, cando xa levaba un tempo de militancia, pois unha vez fun metido, apareceu a policía na miña casa, fixeron un rexistro, eu nunca tiña propaganda ilegal porque era clandestino, sobrevábamos moi forte, non? A idea da clandestinidade era fundamental para a supervivencia, como sabedes, pero ese día xusto un compañero me dixo, oye, mira, teño aquí un mundo sobreros, os podes levar ti que non sei que, xusto estiña na casa, e ese día le fan o rexistro e eu non estaba na casa. Entón, bueno, escapou a miña irmá que era pequena, sabía que eu estaba nun bar dali do barrio, chegou hasta ali e me dixo, chegou a policía, non sei que un registro, que tal, eu non sabía que facer, e coño, pois eu sei escapo a Portugal, non sabía que facer, non? Acabo do rato, aparece a miña irmá co meu avó era gris, era policía armada. Aparece ali, e claro, eu era un neno de 17 anos. No, mellor que te entregues, que non sei que tal. Bueno, o caso é que, entre a confusión, eu que fago caso, eu levo a ela, que vou con ela a comisaría, e claro, entre a comisaría, a meu baile dicen, ala, mato aí, pasan de absolutamente, a mí me empezan a interrogar, a golpear, porque
golpotazos, desnudo con esposas por aquí, patadas no estómago, bueno, unha serie de deputados durante 72 horas, que era naquele momento o tempo que podíamos estar ali, e despois daquelo pois xa me levan a prisión de aquí, bueno, me levan ao xuiz, o xuiz dice, bueno, pois vamos a ordenar o teu ingreso en prisión. Eu digo, joder, menos mal, porque había lei antiterrorista naquele momento e me podían volver a levar a comisaría, e o xuiz dice, pero que queres, ir a prisión? E digo, bueno, antes que a comisaría, a que ir aparte. E, bueno, me levan a prisión de aquí de Coruña. Eu en comisaría aguantei ben, pero ao chegar á prisión me derrompei absolutamente. O sea, cando sentín o rastrillo aquel de ferro, blum, cacchas, te meten ali, te quitan todo o que levabas. E aparece un home que debía ser gitano, con un jergón arrastrando, cheo de merda, marrón absolutamente, que me dice o funcionario, sigue a ese que te vai a levar a celda do período. Eu sigo. Aí, bueno, aí rachei a chorar porque realmente me sentí como foi como que toda a tensión de nervios de toda esa interrogatorio das palizas de tal e cual, pues cae aí de repente. Bueno, nada, me meten nunha celda de período que chamaban, que era que tienes que estar entre 3 días. 3 días aillado, digamos, non sei exactamente por que motivo, pero como había moita xente, pois meten a un tipo que era un chulo de proseneta, vamos, non me diga ni comigo. E bueno, e ali pasamos 3 días. Unha vez que saí dese período, pois inmediatamente un camarada do partido, dos que estaban ali detidos, que éramos os do marzo do 72, estaba Rafael Pillado, Oneiros, Bastida, toda esta xente de Ferrol, inmediatamente me ven a buscar Pillado e me saca a dar un paseo polo patio, claro, para saber se eu no interrogatorio había cantado algún outro camarada ou camarada, non? E, bueno, xa quedan tranquilos de que non, pues digamos que me integro na zona da cadea onde estaban os presos políticos e ali pasamos unha tempada. Eu despois salín porque como se chama? Unha fianza, sí. Eso. Saio, bueno, despois foi o xuicio e tal, pero xa coincidía con que Franco nombra a Juan Carlos e Juan Carlos hace aquella especie de indulto e tal, entón xa non se celebrou o xuicio. Pero bueno, despois deso, pois eu fui detido como 6 ou 7 veces máis. A verdade é que era xa moi molesto, porque eu iba a buscar traballo, por exemplo, a un sitio e me aparecía un coche da policía de paisanos, pumba, va, para dentro, outra vez para a comisaría, pim pam pum, xa me torturaba menos porque como non decía nada, porque eles querían que entraras no xogo de sí, non fuches ti, non conoces a, non, e tal, non? Entón, como non decía nada, pois se aburrían de hostias e me mandaban para baixo e quedabas aquí. E bueno, esa foi un pouco así, a grandes rasgos, digamos, a experiencia. Eu debo de recoñecer que ao final da ditadura xa o encontro coa policía, coa brigada político-social, xa era para mí unha cuestión pesada, non xa me chegaba, estaba como xa non podía soportar máis esa tensión de que cada vez que me trincan me levan e me puntan por tal. Pero bueno, afortunadamente morre Franco, pasamos a este asunto que foi moi decepcionante para nós que éramos xente xoven revolucionaria e queríamos realmente, creíamos nesa revolución e queríamos unha revolución e queríamos un cambio a un sistema democrático, pois aquilo foi moi decepcionante eu creo que para todos nós. Bueno, eu personalmente nunca compartí certas cousas que fixo o Partido Comunista, ainda que as podía entender ao mellor momento, pero non as asumí realmente. Eu non asumí o tema da bandeira, non asumí a monarquía, en realidad non asumí nada. Pero bueno, había que aguantarse e que tirar para adiante. E bueno, o pasamos mal en comisaría, pero pillamos o momento máis doce da represión, porque había compañeiros detidos anos anteriores que as torturas eran brutales, non? O sea, palizas, pitillos apagados no corpo porque
porque levaba un papeliño no que ponía non sei que Juan Ramón Jiménez e querían saber quen era Juan Ramón Jiménez, pum, pam, pum, o sea, cosas deste tipo se daban. Bambús nas uñas ou astices nas uñas, cosas brutales. Eu non pillei unha época tan dura, e a mí chegou dos fondos. E bueno, é un pouco así. Pois podo seguir con o que dice José. Vamos a ver, nós non sufrimos a represión tan dura de os mortos na cuneta, non? Pero nós tiñamos o acoso diario. Eu fui detida 7 veces en 3 anos. Eu pasei os 72 horas en comisaría, sempre que ibas a comisaría estabas ali os 3 días. A mí me foron a buscar ao instituto, a mí me sacaron sin permiso dos meus pais do instituto e levaronme a cadea. Vamos, que unha época en que o señor Fraga era ministro de non sei que, si de Información e Turismo. Vamos. Entón, eu, máis que nada, é o acoso. Non podíamos ir pola rúa, non podíamos ir xuntos. Eu non teño unha fotografía de compañeros. Eu sí. Porque tías fotógrafo, pero es que non podíamos, porque si estábamos xuntos, quen era esa, quen eres, que relacións... Vamos, era un acoso total, non? Vamos a ver, e despois a represión. A mí eso, me foron a buscar un instituto, pero despois de salir da cadea, de estar ali, nos hicieron un expediente académico, xa non podíamos seguir estudiando. Eso, bueno, eu estaba na cadea con 17 anos, eu estuve presa con 16, eu estuve presa con 15, menor de edad. Entón, eso se ten que conocer, non? Me parece que é importantísimo que a xente nova sepa que xente da súa edad estaba presa por cambiar unha dictadura, por derrotar, tirar unha dictadura. Vamos a ver, a mí o que non pode seguir estudiando hasta que chegou a lei da amnistía. Outra vez, a ti tamén te pasou eso, non? Bueno, estaba por aí. Pero, vamos, que tuve que volver a estudiar despois de maior. Eso foi, para mí, unha das maiores represiones tamén, non? Es que me parece que se ten que saber eso. Non sei que decir máis. Bueno, había cousas absurdas, por exemplo, que nos, bueno, digamos que o traballo era no movimento estudiantil, pero tamén nos barrios, non? Nos barrios pois facíamos actividades de todo tipo, pois tratar de poesía ou non sei que, ou un concierto, cosas de tipo. Eu teño unha multa de gobernación que ainda teño ese día o documento de 20.000 pesetas por organizar un acto cultural. Ese era... O delito era organizar un acto cultural. 20.000 pesetas. O sea que era... Todos que estáis aquí o sabedes. Vaya tema. Bueno, cando foi unha cadea, por unha multa do... Era un organismo de Madrid que se chamaba... Non era unha multa gobernativa, era da Dirección Xeral de Seguridade, que era a máis alta. Tiñas que estar, eu estuve unha vez 2 meses na cadea e despois un mes. A un mes era unha multa do gobernador civil. Manolo. Atender a todo, que yo un día así, no, que yo un día así de moito traballo. De todas maneiras, atendín a todo e fixo-me pensar bastante. El que conteu aquí, pois, que eu son da aldea, proveño de unha familia católica, tradicional, e ante os 13 anos vivín ali, logo mandaronme interno a Coruña.
Entón, cambiou moito a vida, sí, cambiou moito. Ainda que eu ali xa na aldea dicían que era malo, os outros dicían que eran rebelde, estas cosas, non? De que se non había mellor unha festa, xuntábame con un primo meu que tamén era moi rebelde e facíamos un pasarrugas por toda a vila, de arriba para baixo. Claro, o pai o alcalde era meu tío, padriño, e o pai do meu primo. Entón, estas cousas chamabanlle rebeldías, non pasaba nada, outra vez tamén me fixen o morto, e sufriron moito, chamaron ao médico, foron por todo, pero eu era inocente, eu tiña 5 anos, era inocente. Para mí era unha diversión, non entendían que un neno pode ter esas diversións. A mí divertían que pasasen medos maiores. Tamén me facían pasar a mí, con bruxas e cousas destas. Entón, non, vingábame, simplemente vingábame. Facíamos unhas bromas terribles e eu vingábame a miña maneira. Entón, a fama que tiña daquela era, agora parece moi boiño, a xente pensa que son moi bo, tampouco é certo, pero tampouco son bandido, non. Pero antes tiña esa fama. Entón, cando me mandaron para o colexo, ai, pobre muchita, miña mãe, por fin se librou dese, por fin se librou dele. Claro, despois empezou que aquí eu collín e xuntei todas as impresións que tiña de aldea. Meu pai era abogado, tiña un despacho, casi non exercía, estaba bastante novado, casi non exercía, entre outras cousas, porque non había traballo tampouco, non? E cando exercía, levábame aos xuizos, a Mondoñedo, a Foz, a sitios así. Que facían os xuizos? A Cervo. E que facían os xuizos? Pois, ao mellor mataron a galiña que vía por aí correndo, non? Pero sin maldade, correr detrás unha galiña, a mellor pisaba ou cantaba. Ou seja, que tamén facía maldades, así que non me querían nin para os xuizos. Entón, fixen un carriendolas así con un grupo de amigos, facer campamentos, destruir campamentos dos inimigos e todas estas cosas. Andar a pescar as troitas con armadoiros e andar a mirar os mortos. Que era mirar os mortos? Pois, aquela época era aínda de fuxidos, ali chamábamos os escapados. E entón, ás veces, a Guardia Civil, para dar o exemplo, pasaba con eles polo medio da vila, ás veces arrastrando, cade as costas, e ás veces arrastrando, e o sangue quedaba ali. Entón os rapaces pensábamos, algúns que éramos un pouco máis curiosos e menos temerosos, que os mataban ali nunha casa, que despois foi o concello. Entón, o que facíamos aí, cando había o descanso da escola, corríamos para ali, para ver se había sangue detrás. E ás veces temos visto sangue, ou parecemos que... E entón, estes foron os dous de antes. E andábamos así, imaginando cousas. Logo, as Semanas Santas que alá eran sangrentas, eran sangrentas, por todo o tipo de rezos, o tipo de exposicións de santos, eran sangrentas, os cánticos, todo isto, pois tamén tiñan algo de martirio, tamén martirio. E creo que ainda teñen hoxe en día, porque eu hai pouco vin unha pasar aquelo enxerme de ganas de tirarlle pedras a non sei quen. O sea, quen era de xeso ou quen era de carne humana. Mais ben, quen era de carne humana, porque o xeso non ten a culpa, é material, a natureza, que esteña lá. Quero dicir que era un mundo moi duro, onde a única ventilación era a película que se ponían os domingos, se é que era para menores. De cada 3, ao mellor saía unha. Entón podías pasar 3 semanas sin ver cine. Si podías ver unha película de cine, fose Tarzán, fose La Mies es mucha, ou fose, que sei, unha película de Drácula, calquera cosa era boa con tal de poder imaginar e estar logo toda a semana xogando a eso, pero para esquecer despois. Eu non, porque guardaba o folletillo de cada película en unha caixa así de grande.
encima tiño un primo en Ribadeo que se fixo grande e regalóme toda a súa caixa de prospectos de cine. Así que servía para soñar, cando lín eso de que o cine era unha fábrica de soños, é certo, é certo. A nós os pícaros facíamos soñar. Claro que viña a realidade, deixabas unha irmá ao lado e tiñas que sair da película e perdías ou tiñas que contar. A mí pasaba moito, tiña unha irmá mexana, pero pasaba igual que na escola, mellor chama unha irmá ou un primo. Eu estaba cheo de... tiña ao meu cuidado moita familia, varios irmás, varios primos que eran menores que a mí, e entón había que traelos, pero había dous camiños para levarlos, un polo medio da vila e outro polos camiños, polos prados. Daban moita máis volta, pero se viñan mexados, onde iban levados? Pola rúa, como esas fotos que vimos das señoras que lles cortaban o cabelo e tal. Entón, ese mundo, quero decir que con ese mundo eu asociaba eso ao franquismo, porque o retrato de Franco estaba nos despachos do meu pai. E máis o libro de Cruzados de la Causa, non sei como se chamaba, o libro terrorífico, Lin de maior algo e que era espantoso. E unha vez, antes de sair dali, pensei que Franco iba a vivir sempre. E a sensación seguina tendo os 20 anos que vivía sempre, porque xa era moito tempo para mí. Logo, cando eu fixe maior, dime conta de que non, que se podía vivir sin Franco, que ainda había tempo para vivir sin Franco. Pero é certo que vivimos sin Franco? Eu respondo rotundamente non. Estou vivindo nos ocos fragas, senón que estou vivindo con moita xente da miña idade e incluso máis nova, que se criou con esas ideoloxías, eses medos, eses espantos, esas manías, esa educación que trouxo esa cantidad de franquismo, máis todo o que trouxo o estatus ibérico, non? Que tamén é de cuidado, claro, toda a tradición ibérica, que é dura, unha historia dura. Pero unha vez que estaba con este señor facendo de Franco aí na Torre de Meirás, e pois unha imitación de Franco, pois extrañoume que había dous guardias civiles que nos protexían no camiño. Eu quedei, porque para min era ver a Guardia Civil e empezar a cuspir cosas. Mesmo tiven unha especie de odio hacia a cor verde que me durou moito tempo até que souben racionalizar eso, que non podía ser. Odiar o verde porque o meu país é verde. O sea, que a impronta esa do franquismo foi moi dura. Vi morrer a moitos parentes, ali na aldea vi como se acababa toda unha saga, como unha casa enorme que daba baleira, e todo tiña os mesmos ritos, eran sempre decadentes, todo era acabarse, todo era acabarse, todo era acabarse. O mesmo que cando vou agora e vexo que efectivamente as casas están baleiras e xa non hai vacas nos prados, xa os prados non son prados, xa son outra cousa, douza, pura, e xa o único que non son eucaliptos cada vez hinchando máis, Entón pasas da dor á rabia absoluta, algo que me dá moito máis rabia que a memoria de Fraga. Todo o que se fai cos eucaliptos neste país, a maneira de destrozalo a costa dunha especie como esa, pero vamos, non vou facer aquí publicidade contra o eucalipto, porque non é o momento. O momento de falar que ao chegar a Coruña encontrei que, primeiro, que tiña que situarme, porque eu era un pailán. E era un pailán, leía libros, eso sí, eso xa desde moi novo. Teve unha avoa que tivo moita sorte de tela. Libros desde que souben ler, e foi moi cedo. Pero, claro, faltábame poñerme ao día de moitísimas cousas. E o colexo que me mandaron é un colexo deses caros. E entón, gran parte dos compañeiros que tiña eran dunha clase social, pois, económicamente alta.
Entón, eu tampouco quería asociarme a esa cousa, pero como a situación social nunca me preocupou demasiado, nin daquela nin entón, fume poñendo ao día das cousas e movéndome con quen quixen prácticamente ir escollendo así, salizados e tal. Houve 2 anos en que non estive interno e entón non podía sair máis que os domingos, ou se quería comulgar os primeiros viernes de mes, non? Entón era moi limitado eso, encima os domingos soportar as torturas do cura Pelotas, que foi moi famoso na Coruña, porque todo hai que dicir, eu non me canso de dicilo, esas persoas hai que repetilas tamén, tiña as maus así, e pegar hostias, pero hostias de verdade, non das de misa, así. E ademais iban acompañadas de os voy a clavar este crucifijo en el corazón, maricones, e cousas así, sacando un crucifixo así de grande, ou hijos de la mierda, cousas destas, non? Bestias de la manigua, porque ele estivera en Cuba casando, como dicía él, casando aquellos cochinos de negros que estaban amancebados todos. Ou seña, aquilo era, o colexo era caro, pero o trato aos alumnos por parte do cura Pelotas, don José Ferreiro chamábase, que mala gloria este, era absolutamente demencial. Basta dicir que unha vez chegou ao estudio, que era de noite, antes de marchar para o dormitorio, un rapaz que era sobrinho de María Luisa Nachi, e este rapaz estaba medio caladiño, sentouse ali ao meu lado, e o cura estaba así co libro como sempre, e xa pensamos todos, ui, aquí vai pasar algo, porque empezaba a mirar así como a un moucho. Entonces deixou o libro, acercouse ao libro da rapaz, e usted como se llama, señorito? E non sei que Palacios, e dixo, Palacios, pocilga, coño, plá, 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 até que tirou. Non o credes, non? Pois é certo. É certo. Estas cousas non as inventa ese famoso cineasta español. Inventou-nos don José Ferreiro. Gracias a Dios, o de que sexa. E ese foi un mundo tamén no que entrei, cheo de odio, pero sin necesidade de violencia. A mí, a primeira noite que cheguei xa a aquel dormitorio, vin que había unha cama no medio, que eran literas duplas, pero había unha no medio porque non había máis sitio. Na litera estaba todo ocupado, entón tocoume para ir para o medio. Que pasa? Cando o cura apaga a luz, fixo unha ronda, como sempre facía sempre, e tropezou con a miña litera e caeu encima come unha hostia. E foi cando empecé a usar a máscara teatral, na que tiña unha certa experiencia, de Ferreiro do Valadouro, e entón foi cando supuxe que estaba dormido, fun ali, fixen as miñas necesidades e pinteilles todas as duchas, cuarto de baño, con todos os letreiros que pude. Quedou todo cheo de nada. E ás 7 da mañá empezamos a oír uns gritos espantosos, era o cura que nos chamaba de todo e nos fixo ali en calzoncillos ou pelotas, fixo formar ali. Non conseguiu saber, non conseguiu. E creo que morreu con esa cousa. Non digo outras que lle fixen, que tamén lles fixen, porque digo, a mí te fasme, pero o que pode facer para a tua autoridade sitio, pero eu tamén teño un sitio determinado no mundo, así que vouche fazer a vida difícil, e tamén xuro que lle fixe, canto puide, e que non me pesa nada, non me pesa nada. Vale, pois digo isto porque isto era a España, a España. E entón eu descubrín aquí Galicia, a parte de España, porque para min Galicia eran os bosques, os outos para pillar as castañas, os amieiros para facer as toquiñas, un montón de cousas así. A vida íntima, a casa, o lume, todo isto. A miña mãe foi sempre unha maravilla de persona. E iso era, pero non sabía que era tamén algo diferente a iso, que era quizá máis ancho, un pouco máis frío, pero que era moi importante tamén. E iso aprendino aquí, porque aquí había xente ilustrada,
fíxeme nesa especie de cova das torturas que era a Academia Galicia, as noites o cura fixen amigo de Pancho Pillado, que as levaba de un lado e do outro. Pancho Pillado, teño que dicirlo porque non está, ten a cabeza un pouco torcida, e eu sempre pensei que eran das hostias de e non, é que un día dime conta de que todos os familiares de ese apelido tiran pa un lado, todos tiran pa un lado, ou seja que debe de ser unha cousa xenética, e eu pensei que era o seja que isto é, falamos de franquismo, sí, pero isto é franquismo, non? E entonces, claro, a par de que eu vou entrando na vida civil, aprendendo e agradecéndolle a pai de Pancho moitas cousas, como que me puxo a traballar na radio, que eu non sabía nada de radio, pero eu fixera algún teatriño no Valadouro, bueno, desde os 5 anos. Primeiro, pois, queres facer isto? Sí, claro, había que cantar, me gustaba cantar, había cantando dunha zarzuela, o Rei que rabió, cantando no coro, o Rei que rabió. Despois, queres facer unha obra de teatro? Sí, todo cheo de vergonza, a facer unha obra de teatro. Eu quería, porque había e quería, e era unha forma de estar. Pensei que era igual de gusto facela que vela, e non, velo daba máis gusto que facelo. Hasta que encontrei de maior que facelo dá moito máis gusto que velo. E o caso é que aquí empecé así a soltarme e a encontrar o meu agocho. Logo tamén tive a miña vida moi individual a base de falabas ti da tenda de campaña, dos acampadas. Eu andei por aí solto, cego, como suele dicir, pero moitísimo tempo, encontrando sitios, e cando encontro algún de maior que non sabía que estaba ali, pero sei que estivo. Hai pouco, nunha praia que lle chaman Boa, cerca de Noia, a mí pasou unha vez, con 18 anos, que collín un coche a Noia, que era onde tiña diñeiro, levaba a miña tenda de campaña, e levaba, creo que 2 ou 3 limos, que era o que levaba eu para manterme. O resto colleu eu. Se había mar, no mar, e se non, pois na terra, porque a quen lle dói perder unhas patatas, non? Os figos e o tempo, en fin, calquera cousa. Entón, aquela vez comín cangrexos, moitos cangrexos. Encontrei ali unhas amigas, 2 amigas, e encontrei ali tamén que había un pouco máis arriba unha taberna que era dun amigo de Vilas de Taramancos, o que coñecía eu daqui da época en que ensayaban o Don Hamlet e todo eso, da época que eu estivo aquí na Coruña. Entón pasaron varias cousas que non parecen verdade. Hai 2 anos, bueno, encontrei esas 2 rapazas, levei ben con elas, tiña unha lancha, a súa nai tiña unha casiña tipo chalea ali, estaban veraneando, e pasei moi ben, porque ademais a nai caínlle ben, e daban unhas merendas bárbaras de empanadas que podía ela, bárbaro, xa, non tiña que preocuparme tanto disso. E con rapazas, bueno, intimei así o xusto, non? Porque tamén había que ser educado, non? E resulta que co tempo, hai 2 anos, 3, estuve traballando con actriz, e se mira, quería facer unha posta en escena así sencilliña no Castro Douro de Pedro Constanza, que é unha peciña que escribira eu para iso. Eu sempre admirei a filla de Pardo de Serra, que despois de que lle mataron o pai, fixose forte na fortaleza de Caldaloma, lá en Cospeito, morreu ao cabo dun ano porque se lle envenenou a auga, pero unha muller, o seu marido, non sei cantos soldados levarían, pero non creo que máis de 10 ou 15, porque ali non colle, ademais, na fortaleza aquela que resistise a Isabel Católica, representada por Diego de Lemos, por en fin, me parecía imposible. E fixo, entonces, eu teño un amigo que é un catedrático que investiga estas cousas de Oviedo, que investiga estes temas, e ten un libro que está inédito ainda sobre Constanza de Castro, que é o seu marido Pedro Osorio, e ocorreuse me escribir unha peciña breve, un pouco en plan didáctico, non, porque a mí non me gusta o didáctico no teatro, é dicir, de plan
en plan, bueno, isto queda dito, desta muller hai que falar máis porque hai que... E entón collín esta rapaza porque, rapaza xa, bueno, de 30 anos, que xa me parecía a que había no grupo máis acaída para facer isto, pola súa inteireza, pola maneira que tiña de interiorizar as cousas. Estivemos traballando moi a gusto e fixemos en varios sitios aquí na Coruña, sitios así alternativos, fixemos a peza. E resulta que falando máis con ela, era de Noia e era filla dunha daquelas rapazas que estuveron un tempo atrás, separarnos un mundo, separarnos un mundo. Ou seja que son casualidades que se dan por aí. Pois ben, hai pouco, con motivo dun traballo tamén, fun caer naquela praia, pero bueno, que pasa que ten esta praia comigo? Fun caer, pero casualmente, porque me dixeron os amigos do traballo, estábamos traballando nunha película, dixeronme que vamos aí a praia, tomamos cervexa, pois vamos, fomos ali. E incluso me puxen en bañador e todo, non había tempo, pero bueno, apetecía a mí bollar as patas. Estuve por ali e dixen, esta figueira xa estaba antes. Dice, como que estaba antes? Coñeces a praia? Sí, eu estuve aquí debaixo. Como? Tal. Todo tal cual e era a mesma. Así que para que non crean milagres, mira, estábamos falando aquí de represión, vamos a falar de milagres. Bueno, vou ir terminando porque teño que falar un pouco da represión. A represión a mí tocoume... Eu vivi un tempo en Alemanha, cando regresei a miña nai, debe ser para que non se fora, pois tiñame matriculado en Magisterio, porque como eu marchara en gran parte porque non podía entrar na universidade, non había diñeiro, non había saída, entón marchei, eu tiña moito interés en vivir en Alemanha e xa pensei que ia ser galí por moito tempo, non? Pero volví unha vez como moza que tiña uns días de vacación. E logo, ao cabo dun ano ou algo así, pois volvín a outras vacacións, pero non sei o que pasou, debe de ser esas cousas mentais que pasan. Ela tiñame matriculado, dixen, tamén para os disgustos que lle levo dado na vida, por lle dar este gusto. Como tiña xa o bachillerato superior, fixen a carreira en seguidinha, claro, cando estaba estudando eso, encontrome con xente que quere facer teatro. E alguna desa xente era do PC, Partido Comunista. Eu non me sentía comunista, pero tampouco me molestaban as ideas. Unhas ideas avanzadas nese sentido. O único que non me gustaba era a jerga comunista, o que sabía do stalinismo, e a cousa esa didáctico, especulativa, hai que obedecer, e toda esta cousa un pouco militar hoxe, non me funciona, francamente. E tampouco gracia me fixo que eu fui condenado, estive tamén na prisión un tempo breve, condenaronme, pedíronme 2 anos, condenaron a 1 e despois tocou un indulto, saí e estive 8 anos de libertade condicional, presentándome aí no xulgado da Coruña, tiña que facer viaxes por culpa do teatro e non podía, pero conseguín facelos a pesar de todo. Puxen un nome diferente dos actores que iban e xa estaba tapado por un nome de unha persoa que non existía e xa estaba, que me buscase. Entón, tuve así, pero viaxando por a Península Ibérica, España e Portugal, fundamentalmente Euskadi, Cataluña e Extremadura, fundamentalmente esa zona, comprendido Salamanca, unha especie de arco así, de media luna. E fun aprendendo a vivir así. Dicir as torturas tal, para que xa existir. É dicir, eso é para todo o mundo parecido, había xente coa que se encirraban moito máis, o que sí teño que dicir, certas represións que houve desde dentro do mundo ese, eu fun
amonestado duramente por leer a Marcuse, Eros y civilización, el hombre unidimensional, e fun severamente amonestado por que se me encargou facer unha revista que fixen cun compañeiro nunha noite inteira nunha casa en obras que había en Santa Margarita. En esa revista, que era para as xuventudes comunistas, abría a revista cunha cita de Bertolt Brecht en galego, e despois había un poema de Celso Emilio Ferreiro tamén en galego, e fun amonestado por iso, que non se podía facer diferencias, que había que ter un sentido da unidade e tal. Entón aí sí que me enterei de que non era o meu sitio, non era o meu sitio. E vamos facer. Despois, o último, xa con iso termino, foron as importantes as importantes actos sensoriais debidos fundamentalmente a teatro. Pois teño que dicir que a máis dura foi a de Rosalía. É dicir, Rosalía de Castro fixen un espectáculo unha vez, éramos os 7 ou 8 actores e actrices, titulábase Terra en Lume, e eran exclusivamente poemas e 2 cartas de Rosalía de Castro a Murguía. Poemas e 2 cartas. Foi prohibido íntegramente. Non conseguín que me deran oficialmente os motivos, pero conseguín que os leera un señor, unha ordenanza que había en Información e Turismo na Coruña, de Coruña, aí na rúa esta de onde estaba a facenda. E dicía porque esta Galicia, porque presenta unha Galicia de emigración e cementerio que en absoluto se corresponde con a floreciente Galicia actual. E outro motivo era porque, a ver se me acordo, outro non me acordo literalmente, que, bueno, non podo dicir que non me acordo disso aquí, pero perdo un pouco a memoria das cousas. Despois outras cousas da época tamén foron Erros e Ferros de Pedro Madruga, era un espectáculo escrito por min baseado na crónica de Vasco da Ponte, unha crónica do século XV. Vasco da Ponte era un servo dos Andrade que escribiu por encargo deles unha historia da nobreza daquela época, do feudalismo daquela época. Entón ten, claro, desajustes, ten cousas a beneficio dos Andrade sempre, pero nós poñemos cousas, aparecían cousas fixas, como se fosen acotacións, non? Pero dicíanse tamén en voz alta. Pois eso foi o que a censura tachou. Ora hai que ver o que dicían esas cousas. Unha frase que dicía: un home mentres resiste. Bomba. Outra dicía: era o home máis vello das guerras. Bomba. Outra dicía: era un home moi bo cos bos e mau cos maus. E era moi non sei canto da Galicia toda, tamén. Entón, eu non entendía, outros non entendían, e entón un compañeiro dixo: por que non leemos nada máis que o que está? Entón leímos e vimos que entendían que se falaba do caudillo. O caudillo non era aludido ali para nada. É dicir, podías aludir a persoas de comentarismo feroz e tal, pero non era máis si pasáramos bárbaros relaxados facendo aquilo, estudando o século XV, viaxando aos lugares onde vivía Pedro Madruga e tal, pasámoslo bárbaro por unha vez e dixemos: bueno, con isto non vai haber problemas. Claro que son. E máis, a parte de eso, nós fixemos, a parte de esas 2 funcións, unha no Castro de Ouro e outra en Foz, así. Pero despois chegounos un aviso de Madrid onde tiñamos topos, tamén hai teupas. Tiñamos unha teupa no Ministerio que nos dixo: cuidado que estivo aquí o gobernador civil de Pontevedra e estivo falando co
asunto co individuo deste de censura, e sei que están preparando para a función que tedes en Vigo con esta obra a acabar co teatro mismo. Éralles fácil porque nunca nos deron o permiso de existencia, mandamos estatutos 50 veces, nunca tivemos o permiso. Por iso o Teatro Circo despois foi cambiado por Escola Dramática Galega e este convertido nunha, como se chamaba, como puxo o abogado, puxo algo cómico de todo, cooperativa de consumo para a enseñanza, chamábase programas anteriores. Ben, podía decir mil cousas máis, pero xa creo que é moi tarde, que seguramente abrir un coloquio será máis interesante. Retomando o tema de Fraga, que preguntábamos por aí todos de como é posible que despois de 50 anos, ainda en 2018, tenemos a Fraga como fillo adotivo. Eu digo con outros acontecimientos que están pasando actualmente, ¿no? E como é posible que Billy el Niño teña unha paga extra, o sea que continuou como comisario, ascendido, pero es que además denlle unha medalla que supón que no retiro ten un suplemento del 15%, que sai outro día o tema, no congreso sobre Billy el Niño. Quer dicir que na transición, un dos efectos, aparte do esquecemento das víctimas do franquismo, es que continuou todo o aparato represivo, os policías que eran sinaladamente torturadores continuaron, e a nivel de aparato judicial exactamente o mismo. Es decir, si colles un pouco quienes formaron o Tribunal Supremo e o Tribunal Constitucional nos anos 77, 78 e 79, prácticamente todos proviñan do Tribunal de Orden Público, eran significados fascistas. E entón, esa estructura mantívose durante moitísimos anos. Entón, a explicación un pouco de por que Fraga en este momento é fillo adoptivo ten esa distinción, e eu relaciono un pouco que quitar a Fraga ao título de fillo adoptivo es que é un pau tremendo ao que significa a transición. Fraga é un elemento fundamental desa transición. Claro, é o pai da Constitución e significa eso. Entón, quitar a Fraga ese título adoptivo, o título de fillo adoptivo, supón un torpedo á línea de flotación de todo o que significou a transición. E por aí explícase un pouco as reticencias que teñen moitos partidos a asumir eso. Concretamente aquí na Coruña, pues todo o tema relacionado con estas distincións, pues teñen unha posición frontal por parte do Partido Socialista, así de claro. Cando na comisión de expertos plantexeu o tema de quitar a Fraga o título de fillo adoptivo, aprobouse a retirada de 8 ministros de Franco, todas as distincións, todos, Carrero Blanco, Nieto Antúnez, 8 ministros francos, pero cando chegou o tema de Fraga, que tiña concedida esa distinción nos mismos anos e cos mismos antecedentes, ministro de Franco, pois aí non houve forma. E entón non se podía aceptar que Fraga se tocase. Está vendo esas iniciativas que rompen un pouco con esto, es decir, o mismo que aquí se tomou a iniciativa, como decía Mar José, de acabar coa estatua de Millán Astray, ahora mismo hai dificultades moi grandes en moitos sitios para quitar incluso o nome da rúa Millán Astray, en Madrid e en outros sitios. É dicir que aquí... En Madrid un xuez mandou... Quer dicir que o que se fixo aquí hai 8 ou 9 anos resulta que hai dificultades para facer en outros sitios. Por tanto, hai que valorar positivamente o que se fixo en aquel momento. Bueno, pues estaba dicindo que en Xerez da Fronteira de Cádiz hai unha alcaldesa do PSOE e iniciaron ali unha serie de plataformas que hai en Xerez donde están distintas asociacións neuralísticas e tamén apoiado por Podemos e por Esquerda Unida e tamén co apoio desta alcaldesa, e ahora mismo están en un proceso xa final. Iniciaron hai 2 ou 3 anos, foi unha comisión municipal e está a piques de ir ao pleno, quitando a Fraga unha serie de distincións que tiña en Xerez, e é unha alcaldesa do PSOE. Por lo tanto, hai que facer un pouco de seguimento destes temas e poñerlo como sempre, dir, oye, si en Xerez hai unha alcaldesa do PSOE e quita Fraga os títulos honoríficos, aquí por que non? Entón, por eso comentaba eu ao principio a importancia que ten desde a sociedade civil facer este tipo de movilización e presión, porque agora mismo aquí na Coruña hai 10 votos do Partido Popular, 10 votos de a Marea Atlántica, o PSOE ten 6, e nestes momentos conseguir simplemente a abstención do PSOE, non estou falando de voto a favor, simplemente a abstención do PSOE,
pues se podría conseguir quitar eso, porque o Bloque ten tamén presencia municipal. Entón, isto está pasando en moitas votacións, que o PSOE ao final pues non sabe tal, abstense e apróbanse moitas mocións. Entón, podía darse esa situación de aprobarse, quitar a Fraga o título de cidade adoptivo con 11 votos a favor da Marea e o Bloque, a abstención do PSOE e o voto en contra do Partido Popular. Por lo tanto, eu penso que hai que ter isto tamén en conta para explicar a importancia tamén aos compañeros e compañeras do PSOE de que depende un pouco deles quitar esta distinción a Fraga, que é unha incongruencia, porque se quitó esta distinción honorífica a todos os ministros de Franco e queda solamente, no caso da Coruña, o caso de Fraga e o caso de Laurano López Rodo. Sí, con respecto a Fraga, que antes decía o historiador de que había entrado nunha época, máis ou menos, non é a palabra correcta, para modernizar un pouco ou dar un salto da represión brutal da posguerra, despois entrar nos anos 60, para darlle todo o mundo, o que decía Estino, falaba que Fraga xa non era, porque era un neno cando eso, Fraga Iribarne foi o que elaborou todo o proceso en contra de Julián Grimao, mentindo, pero dunha maneira descarada, porque acusaron de cuestións de ser torturador nunha comisaría que na causa xeral que se fixo, ese centro de tortura non había unha comisaría, nin existira para nada a causa polo que o acusaron. O que o dicías, 20 e tantos anos despois, o mataron, fusilaron, ou sí, que o fusilaron, porque non foron capaces de matalo tirando por unha ventana, que tiña a cabeza desfeita cando. Pero foi un traballo específico levado personalmente por Fraga para cargarse. Tamén se di que foi o propio Fraga o que ameazou a familia de Enrique Roano, que tiña unha filla, que tiña unha filla. O sea que, bueno, Roano tivo, Grimao, Ruano. Bueno, tirouse. Bueno, pegaron un tiro que tiña aquí e desapareceu. Cando foron a facer a ver o cadáver de Enrique Ruano, que faltaba toda unha parte do corpo, e esa parte que lle faltaba era a parte onde tiña o tiro. Entón, claro, era a prova de que lle pegaron un tiro, e dixeron, no, que es que estaba mal da cabeza e que le tirou pola ventana. Non sei se le dices de Siro, que agora fai unha crónica na Voz, e fala un pouco de Grimao, de como lle tiraron pola ventana de la comisaría. Eso era bastante frecuente, vamos, tirar a xente pola. Creo, non estou moi seguro, pero creo haber leído que cando fusilaron ainda levaba algo de yeso, porque foron moitos os traumatismos que padeceu. Claro, porque además tiraron por cruzado e non puido parar o golpe. Sí, estaba desfeito. E creo que ainda levaba partes enyesadas cando fusilaron. Tamén vi bastante do réxime o feito de que utilizase ainda o garrote, que foi o que lle deron a Delgado Bernardo, que posteriormente a Puchantich, que era un método de execución auténticamente criminal. O ano ese que non se concede a Fraga, no 68, que estamos agora no 50 aniversario, é un ano moi marcado pola represión onde Fraga aparecía. É dicir, que daba a impresión de que lle concederon o título adoptivo polos méritos en eses meses, non? Están as folgas estudiantes de Santiago, donde Fraga Iribarne, a través da lei de imprensa, meteu 5 multas seguidas a Voz de Galicia, a pillado como su director tamén na multa de 50.000, donde secuestraron o libro sobre Castelao, o pensamento de Castelao, de Miguel, e entón, todo eso coincidiu no 68. Entón, daba a impresión de que, despois de todo eso, de estado de excepción, represión, Fraga fixo os méritos suficientes para ser... Non olvidemos xa na transición cando la calle era suya. Sí. Na Voz de Galicia prohibiu usar a palabra praxis. Ameazo o director xa, se censura a Voz de Galicia, isto xa é grave. Isto xa... Bueno, eu penso que temos por diante aí ainda nos meses, e vamos, como decía antes José Abad, eu penso que temos que un pouco sacar o tema á rúa, facer algún tipo de actos que lembren esto e que a xente empece a tomar nota de a ver que a mellor que poñen algún cartal por aí grande para que se vese, bueno, que
temos un fillo adoptivo, si que a xente saiba que temos un fillo adoptivo, non? O mismo que fixemos con Juan Canalejo, pois que fixemos unha campaña poniendo por aí unas pegatinas diciendo, pues, Juan Canalejo no era cardiólogo, ¿no? Y bueno, fue una campaña muy eficaz porque, como toda la vida, pues, a xente iba ao hospital, a Juan Canalejo, a xente relacionado, claro, lógicamente Juan Canalejo con alguén da medicina, ¿no? Iba a pensar outra cosa, ¿no? Foi moi asumido, eu pensei que iba a haber resistencia ao cambio de nome da... Claro, pero foi ben. Que hubo un traballo de explicación en moitas reticencias. Eu lembro as declaracións de Mar Barcón, por exemplo, diciendo que o de Juan Canalejo era como la Coca-Cola, decía. Sí, era una marca. Esa marca no se pode... O sea que hubo unas resistencias tremendas para cambiar el nombre de Juan Canalejo. Lo que pasa, claro, esa ignorancia que había sobre quién era Juan Canalejo, botóse a base de la pegatina esa de Juan Canalejo era cardiólogo, entonces quién era, recollimos na rúa pues, firmas pidiendo o cambio, que hubo toda unha actividade pública. Por eso decía eu que ás veces esta movilización cívica ia quedar despois unos froitos, pero despois de moitos anos. Volvendo un pouco á importancia deste tipo de traballo de rúa e de movilización cívica, hai 15 anos, cando saíamos ca cuestión de devolución co Pazo de Meirás, pues, o da devolución sonaba chino, ¿no? O comentario en todos os sitios de que non hai que nada que devolver, si iso é un regaliño, os regalos non se devolven. Eso era, claro, a xente non está informado de como se consiguió o Pazo de Meirás, e cando falamos de devolución era falar en chino, non entendía ni Dios. Bueno, pero tuvieron que pasar 14 anos y ahora todo Dios sabe cómo se consiguió el Pazo de Meirás y todo Dios dice que tiene que devolverlo. Incluso después de 14 años, o propio Partido Popular dice que aos francos ni un euro. Pues bueno, es una conquista, que el Partido Popular diga ahora que aos francos ni un euro por el Pazo de Meirás. Pero tuvieron que pasar 14 anos de información. Y con esto de camarada Fraga, pues habrá que hacer algo parecido. Explicar a xente o de camarada Fraga, no de Fraga, camarada Fraga, y a xente va a decir que es eso de camarada Fraga, que no es ninguna colla, que a xente... Cuando utilizas esto de camarada Fraga, digo, esto es una broma. Digo, no, era un boletín oficial del Estado. Era un fascista y los fascistas tratanos así. Es decir, que hai que un pouco facer este traballo explicativo a nivel público e presionar tamén aos partidos políticos que neste momento poden ter unha actitude máis un pouco dubidosa, ¿no? Isto referido claramente ao PSOE, ¿no? Entón, hai que vencer esa resistencia sabendo que esta é unha batalla política moi importante. Es decir, que se mañana aquí en un concello tan importante como a Coruña se quita Fraga o título de fillo adoptivo, esto es un bombazo, Es decir, sentaríamos un precedente moi importante para que en otras instancias se empiece a tomar esa iniciativa. No sé si llegaremos antes que Xerez, pero bueno, pero que hai que intentar que de aquí a decembro, a 24 de decembro, cuando se cumple, pues que haga esa difusión de quién era Fraga y que se eleve ao pleno xa unha proposta que eu supoño que se levará, pero hai que conseguir vencer esa resistencia por parte de algunos partidos para aprobar esto. Y eso hay que moverlo a nivel de rúa. É a miña opinión, ¿no? Ahora recordo que nunha ocasión nos anos 80 en Dobraxe chegou unha vez un documental sobre as fragas que Fraga houve que cambiar por un bosque atlántico. Bosque atlántico. En 50 seña que nin fragas pode haber as de verdade. Sí. Bueno, pues nada, quedamos encorazados.